muito onde formos, por exemplo, a caída da barbilha de animais, vai na mais fina, que ver uma careta quadrada de tudo. A careta do cigarrón, normalmente cortamos un amieiro cuando é no mes de noviembre, diciembre, cuarto menguante, así según dicen, por culpa de que ten menos savia a madeira, e por ese motivo dicen que non abre. Dicen para que non o coma a carcoma. Non sei se é verdade, se non é verdade. Por o tanto, unha vez cortada a madeira, cortase o tronco duns 23 cm, 24 de largo, por 17 de ancho, por uns 12-13 de alto. Unha vez cortado, cócese e logo despois empezase a tallar. Hai que facer varios procesos, o cual marcamos as narices, marcamos os ollos e empezase a tallar. Aquí vemos, por exemplo, unha careta que xa está prácticamente a nariz cortada, todavía sin rematar o proceso dos dentes. Aquí temos outra que xa temos os dentes feitos, os ollos casi rematados, pero todavía non temos a nariz rematada. Aquí temos outra careta que ten xa os dentes rematados, os ollos rematados e a nariz rematada, a cual pouco lle queda para terminar. E aquí temos outra xa que a primeira parte de imprimación, que logo faltanos o terminado, que despois habrá que pintar o bigote, os ollos, as cexas e todo o demais. A nariz cerramos aproximadamente 6 cm pola parte de diante. Aquí deixamos 2,5 cm. A distancia da nariz son aproximadamente entre 6 cm. E aquí, por culpa da frente, damos na máis 4,5 cm de profundidade pa que logo a nariz poida coller a forma necesaria, que faremos isto. Isto sería a forma que levaría a careta. Logo aquí, despois, desde a parte esta da careta, deixaremos 2 cm da parte da boca. A boca aproximadamente leva 6,5 cm de punta a punta, marcándolle 8 dentes. Porque ao sonreír normalmente vénselle 8 dentes. Vénselle os 4 incisivos máis os chinos. Logo, temos aquí esta parte dos ollos que vais aproximadamente 1,5 cm da parte dos ollos. Os ollos teñen aproximadamente entre 4 e 5 cm de longitud. Aquí temos unha que baixa un pouquiño máis os ollos porque hai xente que as quere reta e outros quere un pouquiño máis que lle baixen un pouquiño máis o ollo. Eso xa depende do gusto de cada persona. Esta está exactamente o mismo, xa un pouquinho máis enrematada, pero o proceso é o mismo. Nada máis, vese esta parte de aquí, que é onde vai a mitra. Uns ten a cara máis grande, outros teñen a máis pequena. Entonces, para adaptala a determinadas personas, pois normalmente, unha vez a vaciada por adentro, suele porse así, para que poidas ver e ao mesmo tempo que non che poida facer ningún tipo de daño. Eso é o que se suele facer. Pois logo, despois darse unha imprimación, unha pintura, e aí xa, unha vez dado dúas ou tres maus de pintura, cada un así un, pois píntase o bigote, píntase as cexas e píntase uns coloretes. E logo despois ponse a mitra. O vaciado normalmente suelese vaciar con unha juvia un pouco redonda, porque senón o único que faz é poder clavar e estropear os ollos ou incluso a nariz ou cousa por estilo. Pois isto tampouco non é cousa de outro mundo, porque o único que se fai é agarrar e darlle forma precisamente para que non te poida mancar, para que logo despois poidas exactamente pola e sin mancarte. O vaciado, pois bueno, non é tan fácil porque hai que ter moito cuidado porque non hai forma de podela enganchar. Entonces, ou non ter forma de enganchala, porque se enganchas por nariz, rompe. Se enganchas por aquí, queda moi pouco material e fácilmente tamén a podemos romper. Entonces, hai que buscar os mañas máximos posibles. E así, pouco a pouco, hasta darlle a forma adecuada para que non lastime a persona que la vai
que vai usar. Isto, unha vez que está todo xa en efeito ou casi feito, por logo despois lixas o máximo posible para darlle forma e non lastime a persona que a toalla vai usar. Lixase perfectamente xa lixada.